Ribeira concede a medalla de ouro a confraría de pescadores de Carreira e Aguiño. A iniciativa impulsada polo Partido Popular contou co voto favorable de todos os grupos da Corporación Municipal. Deste xeito rematou un teo pleno ordinario de Ribeira, cos edis do PP abandonando a sala. Unha sesión que avanzou con normalidade ata o último punto. Unha moción popular na que a concelleira Ana Barreiro preguntaba sobre os bonos a Mar Ribeira. Esta reacción dos populares orixinouse por unhas verbas do alcalde, Luís Pérez Barral. Que é curioso, é que é curioso que, que se o Partido Popular o que nos diga que hai sete dedicacións, despilfarro, é que saímos na foto. Oiga, é que eu quero preguntarlle a señora San Pedro de que traballa neste momento. Ten unha dedicación para facerlle fotos e vídeos ao Conselleiro do Mar. Por tanto, é que non sei que, que nos estén acusando a nós para de decir de que estamos na foto cando a, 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 port, a, portavoz a portavoz do Partido Popular o único que ten unha dedicación para facerlle fotos e vídeos ao Conselleiro do Mar. Argumentou que o Correxedor Local quería rebater unha afirmación da Conselleira do PP, Ana Barreiro. Non mintan e non engañen máis a veciñancia de Ribeira. Isto é o único que saben facer, sair na foto ou sair detrás da pancarta para pedirlle algo neste caso asunto. Eh, e, nada máis, o resto é eh, fume. Prometen campaña que logo non cumpren. Utilizan eh, os veciños e veciñas de Ribeira como arma xote, electoral e logo cando teñen o deber de cumplir eses propósitos non o fan. Para mostra do que estamos a contar, pois pues, neste orzamento fulminaron a partida dedicada aos bonos a Mar Ribeira. Mentre os populares abandonaban o pleno, Barreiro afirmaba que non tiñan que aguantar iso. Moi ben, se vostedes son incapaces a respetar, moi ben, se vostedes son incapaces a respetar iso, Por favor, por favor, non entren en, di en diálogo. Deixen, deixen, por favor, se, va, se queren marchar, poden facelo, pero por favor, deixen, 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 deixen por, favor, por favor, señor Vidal. O arxedor local continuou coa sesión para mozar o seu punto de vista ao respecto da moción proposta polo PP. Finalmente aprobou-se a emenda presentada polo Goberno Municipal.